O exilio. O exilio como terra de ninguén. O desarraigo. Sentirse de ningures. Aferrarse a unha profesión que permite mudar de xeito rápido. Cambiarse de cara, de opinión. Aprender de xeito constante. A falta de raíces. O dunhas raíces que doen tanto que impiden recoñecelas. A necesidade do silencio, pero tamén da fachenda interior de respetar as normas, os afectos, as amizades. Círculos pequenos, cada vez máis íntimos. Descoñecidos, perdidos no espazo e no tempo. Un cuarto na rúa de Bolleirar, burgués, con clase, pero case un oco sen relación. O acubillo do derrotado, a gruta dos secretos do Estado, o desgarro da ruptura familiar, imposible de acadar de por vida, imposible de resolver. A necesidade de seguir adiante sen esperanza, agardando a morte, sen proxectos, sen futuro, no desprezo colectivo. Para María Casares a política é algo natural, é algo co que naceu, co que viviu e que lle marca toda a súa vida. Pero non a política oficial, a política das representacións institucionais, a política dos agasallos, dos gobernos da República, que despois no exilio lle fan constantemente. Non, esa non é a política para María Casares. Para María Casares a política é algo moito máis natural. É unha comunicación coa sociedade, é unha devolución á sociedade daquilo que a mesma sociedade lle permite coñecer e gañar. É unha relación, digamos, sen atrancos institucionais. É moito máis directa porque é moito máis natural. Porque a política é algo, para María Casares e para os Casares en xeral, que é libre. É unha expresión do ser humano, unha expresión da súa natureza humana na relación cos demais, na relación coa sociedade, de como se organizan. Non necesariamente unha política institucional, digamos, máis xerarquizada, máis estruturada, non. Eso son xeitos de facer a política. Pero para María Casares e para a familia Casares, a política é algo moito máis natural, que lle sai de dentro. A política e o teatro en María Casares é unha mestura, eu creo que case perfecta, logra a simbiose. María Casares sempre di que a política é representatividade, representar. Ela, a través da súa profesión, tenta representar, lóxicamente, meterse dentro de persoaxes. E meterse dentro de persoaxes distintos significa tamén entender o outro, entender o contrario. Eso é a política tamén para María Casares. Pero xa digo, non dende cada quen, evidentemente, pode ser máis liberal, máis progresista, máis conservador, pero no entorno da República Francesa pos Segunda Guerra Mundial é un entorno de creación desa democracia, do benestar, que María Casares entende perfectamente, entronca perfectamente aí. Tamén por eso o seu teatro é un teatro combativo, é un teatro reivindicativo en moitas ocasións, é un teatro vivo, é un teatro que non deixa indiferente, que iso é o que evidentemente se presume, non? Cando tes calquera acto de comunicación, non? E moito máis, estamos falando de actrices e actores. Son política a través do teatro. Non son política de partido, pero todo o que fixen conta cunha liña definida. Non creo que ninguén poida ser apolítico, e sobre todo iso resulta imposible para un artista. O poético é político tamén, porque para comezar a poesía é liberdade. Sen liberdade non será poesía, será outra cousa. Nese caso faise o que se pode, pero a poesía fica afogada. María Casares, o seu compromiso coa política lle ven de raíz, lle ven de familia. Non pode, xa o propio libro de memorias chamase residente privilexiada, non? É dicir, esa conceptualización co que ten no pasaporte da propia María Casares cando sai de España, non? Residente privilexiada. A política lle fai a María exiliarse.
como a moitos outros neste país, como a moita outra xente que fuxiu deste país obrigada, ameazada, vixiada posteriormente, e que forma unha xeración perdida espallada por todo o mundo, dende Francia a México, pasando por Gran Bretaña e outros países. Non? Toda esa xente que individualmente se tivo que buscar, digamos, a súa carreira, a súa vida, en conxunto é un número moi importante. E María Casares ten un compromiso real e certo coa política. Por ser filla de quen era, pero aínda despois de ser filla de quen era, evidentemente que non o podía negar, realmente María Casares fai cousas comprometidas en política que non tiña por que facelas. Estou pensando, por exemplo, nos anos en que ela e a súa nai viven en París baixo a dominación alemana, non? Baixo a dominación dos nazis, non? Hai varios elementos, como, por exemplo, a protección dunha nena xudea no seu domicilio, como, por exemplo, a realización na Sala Pleyel en París de obras de Lorca, de Alberti, etc., que non realmente non, máis que só se pode entender eso como unha expresión dese compromiso, non diría eu tanto compromiso político, senón compromiso coa democracia. Cunha democracia que a República Francesa, un sentido democrático, a República Francesa entendía mellor, moito mellor, que o que estaba pasando en España, sen dúbida ninguna. Non é para María Casares o compromiso político, non é un compromiso de partido, non é un compromiso de organización, é un compromiso persoal, coa xente, coa súa sociedade, do mesmo xeito que tamén o expresa a través do teatro, non? Sen dúbida. Un compromiso coa xente, con comunicar cousas interesantes, formativas, que fagan pensar, non simplemente dunha perspectiva exclusivamente profesional, non? Senón buscando algo máis para o seu rumbo vital, para a súa vida. Para ela a política, volvo a insistir, non é a política oficial. A política é a vida. Vin a luz en 1922. A terra da que estou feita é Galicia. Nacín no Teatro Le Maturin. A miña patria é o teatro, o meu país de orixe, a España refuxiada. Solteira, a miña profesión é o exercicio da arte dramática e vivo no 7º andar do número 148 da rúa Vaugirard, en tanto que residente privilexiada. E se quero conservar as miñas prerrogativas, debo preocuparme por honrar o meu cometido. E como o meu cometido en sociedade foime conferido pola representación, debo representar o mellor posible o que se me confiou. É dicir, o mundo do teatro. E a través dos teatros do mundo, a Francia fora de Francia, a España errante en Francia e o exilio por todas partes. En 2 linguas, pois a pesar de que consoante a miña tarxeta de residencia nacín en Galicia, esa punta de terra a través da que España mete o seu fociño no océano. Son unha actriz francesa, feita enteiramente por Francia, que aceptou a materia en bruto que lle veu de España e que me modelou o seu gusto e segundo os seus criterios. Con todo, aínda que filla de Francia, na miña nova patria, o teatro, a miña nacionalidade como as miñas orixes segue a ser española, ou mellor dito, refuxiada española en Francia. Agora ben, para ser digna da Francia que me deu a beiro e me fixo a min e a todos os meus documentos que me representan, teño a obriga de ser fiel, senón a España que permanece máis aló dos Pirineos e que é a miña terra de nacemento, polo menos a España errante, sen terra, que coloniza pouco a pouco a tantos países de Europa e de América, e tamén os seus cidadáns, os meus irmáns, os refuxiados primeiro, logo os emigrantes, dos que polo meu nacemento, pola miña filiación e pola miña profesión pública se me considera un emblema, pequena bandeira, pero aínda así, e os que me debo, coa fin de ser merecente tamén de representar a Francia. Como hei de manifestar adhesión aos meus irmáns de exilio? Eu, que teño que queimar o meu tempo e as miñas enerxías no teatro, como non sexa compartindo a súa condición.
É dicir, conservando como mínimo o seu estatuto de refuxiado español e agardando para solicitar a nacionalidade francesa a que me quero adoptar para dar testemunho da miña fidelidade ao país que me acolleu e que me formou e os meus novos irmáns de adopción, ata o día en que poida volver a España para me instalar nela e quizáis vivir ali representando a Francia. O día en que non haxa en Francia ou en calquera parte do mundo refuxiados españois. Para todos os exiliados a sensación de derrota é enorme. Vese totalmente incrementada cando se observa que o goberno dun xeneral sublevado chamado Franco se convirte nalgo que incluso é capaz o seu nome de dotar de nome ao réxime. Eso, a derrota é unha derrota mantida, recordada sistemáticamente. O réxime de Franco non ten legitimidade nas urnas como outros fascismos. O réxime de Franco ten legitimidade na victoria que recordan constantemente coa aplicación da violencia. O exilio, os exiliados, os que teñen que estar fora de España, ou moitos outros que se van, aínda que non foran perseguidos políticamente, pero que se van por pura asfixia do réxime, sinten aquela España como algo distinto deles. Distinto. Non é a súa España, ni moito menos. Esa derrota lles provoca un pesar constante que é difícil de transmitir pasado o tempo. Porque, xa digo, do mesmo xeito que viu esa derrota, que chegou esa derrota, non? Esa sublevación militar que depois se convirte en guerra e que en 3 anos eso vai se mantendo do tempo, escalonadamente, e vai sumando capa tras capa de decepción, capa tras capa de perda de todo o que representan, non? Entón, nestes exiliados hai unha sensación enorme de desarraigo. Eles pertencen a unha España que non existe, pero que, sin embargo, ese concepto desa España que querían desenvolver, esos conceptos de España que querían desenvolver, poden ter plasmación noutros lugares, como pode ser en Francia, como pode ser con María. Que actriz daría María Casares nunha España democrática? Posiblemente moi semellante, posiblemente. O perdeu a sociedade española. Como María Casares hai moitos outros, en todos talentos, en moitas outras disciplinas, non necesariamente teñen por que ser excepcionais, senón xente formada, que estaba fora, moi ben formada, que estaba fora e que estivo fora moito tempo. Esa reconstrucción de España dos anos 50, 60, que se tivo que facer, lóxicamente, porque era unha España absolutamente sin bases, deteriorada e que tiña que desenvolverse en algún momento, botounos moito en falta. A guerra de España acabara de matar os seus 2 millóns de homes, ben que aínda non chegara ao final das súas mortes. Pero xa non se podía berrar en ningures no pasarán, pois xa pasaran. Estaban por todas partes. E a vaga dos fuxidos do segundo masacre, máis xordo, máis secreto, pero igual de salvaxe, invadía en silencio o sur de Francia. Os Pirineos estaban trancados polos cuidados do novo guardián Francisco Franco, que gobernaba o reino de Don Juan Pai, sempre no exilio, como a titor absoluto da monarquía prometida a Don Juan Fillo, o noso actual rei. O goberno republicano instalouse completo en París, onde era, se non recoñecido, o menos acollido. Todos os militantes dos partidos de esquerda, todos os homes que simpatizaran de preto ou de lonxe coa democracia e que encontraran o tempo o medio de escapar ás consecuencias da guerra civil, chegaban en masa. Os artistas, os escritores, os poetas, a meirande parte dos intelectuais españois buscaban polos camiños de Francia primeiro, de América despois, de México sobre todo, que permaneceu sempre fiel á República, un lugar onde poder afincarse a traballar. Outros, os menos privilexiados, estaban pechados preto da fronteira dos primeiros campos de concentración dos que eu ia falar. E despois de que fusilaran a Lorca en Andalucía, en nome de non sei que clase de aberración, e mentras Miguel Hernández perecía coa tise nos cárceres de Franco, un outro dos nosos grandes poetas, Antonio Machado, morría en Argelés. O hotel París-New York transformouse entón para os achegados e para os amigos nunha especie de paraxe, de sala de espera onde eles paraban para tirar do alento, antes de tomar os camiños que os estallarían polos 4 confíns do horizonte.
Os acabados de chegar sucedíanse ou amontoábanse até tal punto que tiveron que nun momento dado contribuir económicamente para alugar un segundo, logo un terceiro apartamento, de que a catribo ocupou un andar enteiro. Para María hai un moito de fidelidade, non só ao seu pai, senón á súa linaxe. É case algo así como unha estirpe. Os recordos de María non son só do seu pai, tamén son da súa nai. É unha sensación de fidelidade a unha familia, a unhas persoas, a quen lle levou ali, os seus proselitores, a quen lle levou ali, a súa familia, que considera, aínda que nunca o expresa, pero dende logo nos seus feitos creo que si se denota, que considera que houbo un acto de desagravio cara a eles. Falta de recoñecemento posterior incluso cara a súa estirpe, cara a súa linaxe. Esa fidelidade é algo non buscado. Tamén en María Casares é algo moi natural. É algo que como que aleva constantemente, como algunha vez aparece no libro de súas memorias, como un río moi profundo, moi fondo, que te vai levando e que a veces apareces nunha ribeira sen saber moi ben por qué, pero que non sabes quen te levou hacia aí, cara aí. Ben, en María a fidelidade ao seu tribo, ao seu clan, que son os Casares, é absoluto. Mesmo, despois da morte do pai, en 1950, continúa existindo esa fidelidade, continúa asistindo a actos, en todos os actos nos que a chaman para, digamos, suplir, entre comillas, a figura do pai morto en beneficio da República Española. Tamén, todas as súas relacións son relacións moi vencidadas ao teatro, pero tamén dende unha perspectiva moi liberal, nunha perspectiva moi de compromiso con todo isto. Pero en ela hai algo máis. Hai un algo interior en María Casares que se expresa moi ben cando a vemos na escea. Hai un algo interior desgarrado. E ese desgarro é a incapacidade de curar a ferida, creo eu. A incapacidade de curar as feridas internas da súa propia existencia, do seu propio rumbo vital. Ten un control interno, unha autodisciplina interna moi forte que lle permite sacar, evidentemente, cando lle interesa, cando é a súa profesión. Pero é unha arma que ten ela, singular, porque, evidentemente, o seu camiño foi singular, como moitos outros exiliados, pero que aproveita no seu beneficio, neste caso concreto, na escea, O ser capaz de sacalo cara fora lle permite expresar toda esa dor, toda esa alegría en ocasións, toda esa sensación de que algo está desencaixado dentro, pero que non somos quen de encaixalo, Sí, o exilio e a emigración volven a aprender as leis da xungla, e estas exixen para seren viáveis os refinamentos das altas civilizacións. Adaptarse. Velaí un poder que non atesora calquera que sexa. É un privilexio. Porque para se adaptar, sen se perder, compre un certo sexto sentido de existencia, innato coido. Compre unha escoita aguda e un ollar de águia. Compre moita comprensión e a disposición para comprender. Compre tamén unha meta ou metas, unha razón ou razóns, ou simplemente unha ardente vontade de vivir por vivir. Ou ben cargas ou responsabilidades. Compre ter unha idade para que as raíces poidan volver prender en algures, ou ben a esperanza de reencontralas algún día, alá onde se deixaron. Compre, en fin, unha saúde, unha grande vitalidade, circunstancias favorables e sorte. Pero aquí, ben o creo, todos os grupos se topan coa mesma sorte. As fadas boas e malas mesturan os seus dons para lles ofrecer nun remexido, tanto o convidado como o anfitrión. Parece que aquelas que se encontraban arredor do meu berce fixeronme especialmente para o exilio. Ata coa crueldade, a xa ferocidade dos animaliños da xungla. É aquí que comeza a serie de enterramentos para vivir. É aquí que aprendín a cortar polo sano, como decía meu pai. Pero o azar... Meu Deus, que sorte. Eu podía ir a parar a outro país que non fose Francia. Ou máis tarde, con todos aqueles que hubo que reunir en Argelés ou fora porque eran demasiado numerosos e cumpría organizarse. Non. Chegara a primeira. Introducida polo prestixio da personalidade de meu pai,
no mesmiño momento en que a Guerra de España rodeaba de lenda a todos os que ían ou viñan dela. Conmovedora na miña mocidade, aureolada da graza e do feitizo de miña nai, e tan frágil, como dicía. Sen nada superfluo, coa estraña quincalla que sempre enche a equipaxe dos exiliados. Nosotras, cando menos, tiñamos cartos abondo para vivir un tempo, e moi acollidas por non sei que tipo de relacións, debidas, eu que sei, se cadra a lexión de honor co que Francia recompensara a francofilia de meu pai, que non sabe, pode ser. Nosotras foramos encarreiradas de seguido cara ao bo camiño. Francia e a miña avidez fixeron o demais. O Silvio Casares, cando surde a sublevación militar, pouco tempo despois, uns meses despois, María Casares e a súa nai saen de España, non? Nese pasaporte que as cataloga de residente privilexiada, non? Residentes privilexiadas cara a Francia. Cando remata a guerra, Santiago Casares Quiroga vaise cara ao exilio tamén. Estivo durante os anos da guerra en Madrid, ocupou cargos políticos relevantes. Por lo tanto, Casares Quiroga é un persoaxe referencial para a sublevación, para os ámbitos da sublevación, e, por lo tanto, para o franquismo posterior que se vai ir construindo, non? Os Casares saen fora. Francia, digamos que os acolle, non? Pero, evidentemente, a irrupción nazi na Francia en 1940 provoca que boa parte desa estrutura familiar que se estaba recompoñendo teña que sair, non? Santiago Casares vai cara a Gran Bretaña, o acolle o anterior presidente anterior xefe de goberno da República Española en guerra, Negrín, e o acolle e teñen un trato moi familiar. Os Casares e os Negrín van ter un trato familiar ata a morte incluso dos pais, pero posteriormente, non? Precisamente baseado nestes anos, non? E María Casares e a súa nai quedan en Francia, quedan no París ocupado polos nazis. Nese París ocupado polos nazis, se ven os Casares sempre no exilio, van ter que sobrevivir, neste momento sobrevivirán moito máis. Como a toda a sociedade que se atopaba baixo o xugo dunha ditadura, como a nazi, como a fascista, como a franquista, como a de Mussolini, o seu elemento fundamental é sobrevivir. Sobrevivir, ainda que non teñas ideas políticas relevantes, simplemente por a túa liberdade de expresión. É dicir, sobrevivir porque o ambiente que tes ao redor te asfixia. E moito máis estamos falando dun París ocupado. Un París ocupado que está, evidentemente, en guerra, coa resistencia, cunha guerrilla moi forte, e na cal, nesa guerrilla, nese antifascismo militante, participan tanto a nai de María Casares como ela. Ela non se recoñece como militante antifascista. Tentou entrar, pero houve unha especie de soplo que lle impediu entrar directamente na resistencia, pero sí é verdade tamén que acolle, tanto ela como a súa nai, a unha rapaza xudea durante meses no seu propio piso, non? Ou que, por exemplo, plantexa obras de teatro non consideradas daquela políticamente correctas polo fascismo alemán, lóxicamente, como pode ser Lorca ou Alberti, en salas de París, non? Quero dicir, en María non hai, evidentemente, non se conforma unha estrutura de mando da resistencia, nin entra, según dice ela, a xogar ningún papel específico, pero, sin embargo, non pode entender o seu paso pola vida de outra maneira que non se xa opoñéndose ao fascismo, non? E iso fan non tanto co que dicen, sino co que fan. E fan cousas, tanto ela como a súa nai, non? Nese sentido. Cando París é liberado, evidentemente, a explosión de liberdade de moitos outros, evidentemente, permite tamén que o pai volva, que retorne, etcétera, ata a súa morte en 1950, pero María, do mesmo xeito que non entendía que ocurría na ocupación alemana ou non podía compartir o que ocurría na ocupación alemana de París, tampouco pode entender que a saída dos nazis de París sexa ocupado por actos de venganza contra os colaboracionistas franceses. De feito, hai algunhas memorias, cita algún caso
de que lle ocurre mesmo ao lado da súa casa, non? Tampouco podo entender, porque realmente volvo a insistir neste tema, porque creo que é fundamental nela, o planteamento político de María Casares é algo natural, é algo da humanidade, de convivencia humana, de que non se pode aceptar a violencia nin nun lado nin noutro, que non se pode obrigar a ninguén forzadamente nin nun lado nin outro. Lóxico, comprensible, se queres humano, o que se está facendo contra os colaboracionistas tras o remate da Segunda Guerra Mundial en París, pero vengativo. E aí María tampouco quere participar, non participa nesas cousas, non? Porque o entende como algo, xa digo, a política como algo humano, como algo natural, como algo da propia, da relación humana, non? Para entendernos. E a relación humana non se chama humana porque sí, senón porque ten humanidade. Iso que María Casares pretende dar, non? O primeiro exilio para min foi Madrid. En sí propio foi a cidade. Saltar da nosa vida á cidade. E iso foi algo que, para min, durante moito tempo, me fixo sentir extraña. O segundo exilio xa foi outra historia. Era unha época determinante. Sempre me gustou o combate, o desafío, saber que se pode marchar. Pero, cando tivemos que marchar, e cando chegamos a Francia, era unha aventura, sen nada, para ver que pasaba. O exilio, nese caso, non o sentín axiña, sentíno moito máis tarde. María ten unha sensación, unha mestura ao longo de todos estes anos do exilio ata o seu retorno, unha mestura de amor-odio respecto ao seu pasado. Aí, para poder sobrevivir, para que María poda sobrevivir e poder desenvolverse, esquécese diso. Esquécese voluntariamente. Non quere facer moitos actos de recordo, máis que aqueles que a chaman sempre vai, pero non necesariamente hai que estar permanentemente recordando iso, porque iso limita o futuro, que para ela o futuro é moito máis importante que o pasado. Pero, evidentemente, o futuro depende do seu pasado. Entón, esa cuestión entre a súa profesión tan semellante, que poda ser unha representación política tamén, non? O pai, Santiago Casares, era un artista na expresión política, nos xestos, na capacidade de modular a voz. É dicir, hai poucos registros sonoros del, pero o que se ve, se nota que María Casares ven de onde ven. Que o pai o utiliza para a política, ela utiliza para a rama do teatro, non? Sen dúbida. Pero hai unha especie de tentar esquecerse voluntariamente, unha autodisciplina interna, sen perder nunca quen é, cunha liña vermella na que, cuidado, a defensa dos meus principios persoais e familiares está aí, sempre, pero sen facer ostentación delo. Porque para ele o futuro o é todo, e non quere pasar por la vida sendo indiferente. A miña fidelidade fixérame botar raíces tamén en España. Non a esquecera. Estaba en min como a miña mesma substancia e a miña pulsión primeira e última. Pero lonxe das súas terras pechadas con ferrollo, acaladas até prohibidas a imaginación, as portas dese sinistro cuartel só filtraban a noxenta materia innomeável que se vertía agora polo mundo adiante, e contra que loitaban os que para min eran os mellores. Entón, até a afección se derrubaba por culpa do horror e a impaciencia. Dos españois só me quedaban aqueles, os meus, que puderan fuxir da escura e miserável porta pechada. Con eles reencontraba a faísca da fe, o corazón, o entusiasmo, a ardente tenrura,
a santa cólera que me transportaban ou me abatían no oftálmico de Madrid. E lémbrome cun sentimento de saudosa plenitude dos mítins, que coa desculpa de espectáculos organizados pra e por españois de París, nos xuntaba a todos na grande sala Player. Ou noutra parte, para cantar as nosas alegrías, rir das nosas coitas, berrar a nosa fonda pertenza e, nomeadamente, testemunhar a nosa presenza a través do mundo. Nos mesmos fociños, aqueles que antes de desmantelar e ocupar Francia, tanto contribuíran a nos expulsar da nosa terra. Alí, a tremer de amor, vestida con traxe de teatro que me emprestara Marcel Herrán, no inevitable balbordo e na barafunda da organización e da afluencia típicamente españolas, precedida por un cantor de jotas aragonesas e seguida por un zapateado flamenco, profería a través dos versos de Lorca, de Alberti ou de Machado o grito que anoaba a gorxa de cada quen, aquela multitude que estaba diante de min, en min. E non hei esquecer nunca a densidade do silencio, o escoitar un dos últimos comunicados que Machado escribira antes de morrer en Argelés, nin os segundos como unha oferta que seguiron, nin para rematar o alarido de liberación e asentimento profundo que ergueu dun brinco a sala toda, onde españois e franceses en pé mesturaban o pulo do seu fervor común. Hai nos Casares unha autodisciplina interna, en todos eles, unha autodisciplina interna, ese mandato, esa sensación do deber que ten coa súa propia ética e coa súa propia funcionamento na vida, non? Do que significa unha persoa, calquera, pasar por aquí durante uns anos, moitos, poucos, pero pasar por aquí. E os Casares teñen este mandato interno, non? Como clan, como tribu, incluso, non? María Casares ten un mandato, como persoa, como membro dese linaxe, desa estirpe. Un mandato que lle obriga a recordar sempre de onde ven, que lle obriga a ter sempre presente que pasou no seu pasado. Non pode esquecerse del, porque ela está, o seu rumbo pola vida vai estar totalmente condicionado por ese pasado. Pero ao mesmo tempo hai como unha especie de liña vermella que lle dice que ten que ir por un determinado rego. Ese río profundo que alude nas memorias, non? Ese río concorrente, non? Que non sabe moi ben de onde ven, pero que a motiva, a moviliza, a activa. E que sin ese río, sin esa corrente, non sería María. Sería outra cousa. Pero María é Casares. Con todo o que conleva. E o asume. Tenta conducilo. Moitas veces dice que ese río, ese mandato, pode expresarse, pode que non, pode que se exprese máis ou menos. Ela é totalmente coñecedora de que ese mandato existe. Sabe, asume e o apoia, pero non necesariamente para expresarlo sempre. Simplemente conducíndose pola vida como ela cree e como lle educaron a ser. Agrádame estar entre a miña xente. Gústame escoitar falar galego. En París non me é posible polo exceso de traballo, que me ten illada prácticamente. Sen esquecer as iras exteriores. Traballamos en Inglaterra, en Dinamarca, en Noruega, tamén en Finlandia, Rusia e Holanda. E fomos a Suiza e Italia. Pero ás veces, inesperadamente, asáltame a volta dun camiño ou en calquera recanto urbano a morriña, a tan amentada morriña galega. Entón, quixera volver inmediatamente, mas comprendo que non é posible,
que nos debemos a un mandato e que debemos cumprilo. Neses momentos, a sombra de meu pai sempre axuda e acaba por me situar no tempo e na esperanza. Esperemos. Esperemos dado que nos temos a sorte de poder agardar, porque vivimos en función do futuro. E o futuro é noso, só noso. Nese futuro noso, eu véxome en Galicia. Polos camiños de Galicia, representando para o meu povo e dándolle a él o mellor do meu espírito. Que esta garda miña, que esta garda de vostedes, sexa o mellor motivo de despedida. Ese mandato é algo que é moi interior, que forma parte absolutamente da súa esencia. Podemos vestilo incluso como a súa identidade persoal, pero é moito máis alá. É algo natural, é algo que lle sai, é algo, sobre todo coa práctica, evidentemente, na escea, evidentemente, toda esa expresividade, si quere, a pode soltar, si quere, a pode utilizar, pero tamén a contén moitísimo. Hai unha especie de autocontención en moitas das expresións de María. Eso se observa nas entrevistas, se observa nas reportaxes que dá, non? Non hai unha excesiva saída de, digamos, sin pensalo antes, non? Está todo moi pensado, moi contido, moi a imaxe que quere dar de si mesma e da súa familia. Moito. Ese mandato que lle dice que forma parte de quen é e que ten que seguir na vida continuando e sin esquecer o seu pasado. Pero é eso, non o utiliza moitas veces. Nunca, prácticamente. A ela non lle fai falta utilizalo, porque é así. Eso é natural. Para min, este libro foi unha aventura. Foi unha aventura para buscar, a través de todos os momentos, das diferentes iniciacións. Tamén das crises, das mudas, das metamorfoses. Mirar onde estaba a fidelidade. Pero non a fidelidade que nos decidimos. Nesa non creo moito. Nas cousas profundas non se pode ser fiel cando un quere. Non é escolla. Pero está esa fidelidade que é como a un río profundo, que un segue, e cando un o segue, dá a impresión de que está no camiño xusto. Pero non de xustiza, senón de xusteza. E de cando en vez se separa dun e hai unha especie de vertixe até volver a topalo. Tamén quixen buscar o sentido a todo o que acontecera, porque hai moitas cousas que pasaron co mundo e hai que atreverse con iso. Si, quero buscar un sentido, ou quixen darlle un sentido, porque é posible. O retorno de María Casares a España, feito, bueno, como xa sabe todo o mundo, pola representación da obra de Alberti e la de Fesio, non? O seu relato é un relato moi curioso, un relato enormemente apaixoante, tanto visto nas entrevistas que fai despois como no libro de memorias, non? Hai unha viaxe interna maravillosa que relata de unha maneira espléndida nas súas memorias, unha viaxe interna de tentar adaptar aquilo que estaba desencaixado durante 40 anos. Todo aquilo que estaba desencaixado, toda a súa trayectoria profesional exitosa fora, todo o falecemento do pai, da nai, da súa irmán e a súa sobriña no exilio de México, o agarimo dos representantes dos centros republicanos, tanto en América como en
como en Francia ou noutros lugares, a Estea, o teatro, todo iso, morre Franco, sai a luz e ten que volver. E ten que volver. E aí é onde se produce no relato dela, nesa mestura de sensacións que tamén expresa, aí se produce un desencontro que a deixa case sen palabras. As grabacións que hai en televisión feitas, que están gravadas por aí en varios sitios, denotan unha muller que non ten nada que ver coa que saiu de España. É unha muller feita dereita, exitosa, con control do seu escenario, non? Con control non son do seu escenario da tramolla, senón do escenario vital, non? Que sabe o que fai, que sabe onde vai, e sobre todo libre, moi libre. E eu creo que cando chega a España neses primeiros anos de transición non se atopa esa liberdade. E hai un xogo en María na súa volta de tristeza e de alegría ao mesmo tempo, non? Que creo que é moi interesante, moi suxerente, porque, como ela mesma dice, a mí me colocaron un pouco como simbolito, non? Ademais dice esa palabra, non? Simbolito da nova España, non? No ámbito do teatro, etc. Unha actriz recoñecida, filla de xefe de goberno do 18 de xullo, que volve a España e que volve hasta España. Ela non quere ser simbolito de ninguén. Non lle interesa esa posición, como durante toda a súa trayectoria. Ela ten ese mandato, pero ten interno, por fidelidade a súa familia, por fidelidade ao seu pasado e a onde ven, as súas raíces. Pero non para xogar un papel político exterior, digamos, de máis ou menos proxección. Eso non o busca ela. Por eso, cando falamos de María Casares, hai unha parte de compromiso, non sei se chamar estrictamente político, pero sí de compromiso social coa súa sociedade, vencellado, evidentemente, a ser filla de quen é, moi claro, moi claro. Un compromiso que non necesariamente tense que expresar nos cauces políticos tradicionais, senón que ela quere unha sociedade democrática, unha sociedade plural e unha sociedade libre. Aínda non sei como foi reatoparse con España. Aínda non o sei. Foi simplemente unha cousa que pasa. Eu quería vir, soiña, a España cando souben que se podía xa volver. Pero ao tempo encontraba que non era boa cousa regresar como unha turista. E que de súpeto sentinme como unha turista. Vim para facer unha obra, ela de Fesio. No momento en que en España había unha grande alegría increíble de borracheira insensata, de liberdade, de falar, de discutir, de poder dicir todo, de todo. Eu viña dun país no que xa se dicía de todo e o simple feito de poder dicir todo sei perfectamente que significa. Por iso mesmo, sentía que non podía falar con ninguén porque me sentía, como dicilo, culpable? Non, culpable non, nada culpable, porque non era culpa miña, pero sí que me sentía extraña a toda esta xente que vivira unha experiencia durante 40 anos que eu non vivira para nada. Por esa razón, notaba como unha obriga de calar, chea de atención, pero ao mesmo tempo tamén de retracción. E nunca me sentín tan soa. E iso que me trataron maravillosamente. Ademais, a xente que viña de Francia, os meus amigos que viñan visitarme, dicían que tampouco podían estar comigo, que era imposible falarme, que nese momento tiñan que deixarme estar comigo, coas miñas raíces. É dicir, non chegaba nunca a estar con ninguén. Tiven unha impresión extraordinaria de soidade. Mais non doía, non era dor, era outra cousa, unha especie de fascinación de dicir, despois de todo, onde estou? Na mentalidade de moita desta xente que sufriu este tipo de represión ou que tivo unha ameaza forzada respecto da mentalidade, a súa mentalidade ten que cambiar internamente, ten que adaptarse, ten que sobrevivir, pero non só físicamente, ni monetariamente, senón tamén mentalmente, como higiene mental.
E ese proceso, sobre todo en persoaxes, evidentemente en actores e actrices que evidentemente traballan moito máis coa mente, coa cabeza, para entendernos, evidentemente eso ten os seus costes. Costes de moita sensibilidade. Costes que teñen tanta sensibilidade que os sinte tanto que os agacha durante 40 anos. Ese é o mandato. Que os agacha durante 40 anos. Pero que eliminado o tapón que permitía abrir a botella, eliminado a dictadura, iso hai que ver outro camiño de como adaptarse, non? Porque entón hai que construirse mentalmente de outra maneira. Xa non é que esa España non a recoñezo porque existe unha dictadura, senón que agora se está dando pasos cara a democracia e ver como iso se pode afectar a filla do xefe de goberno do 18 de xullo do 36. É unha nova posición, pero non quere ser un simbolito. Non quere ser obxeto de ninguén, non quere ser xoguete de ninguén, quere ser ela. Quere ser ela, con total liberdade. E para iso ten que acometer un proceso mental que lle costou moito, e non sei ata que punto foi quen de resolvelo antes da súa morte. Non o teño moi claro. Pregunteime sempre se eu era quen de amar, porque son incapaz de detestar. Odio algo que non coñezo. E, en segundo lugar, non me interesa porque teño que aproveitar todo o tempo para vivir. Cando souben da morte de Franco, eu estaba no campo. Soubeno pola radio. E logo chorei, docemente, pero durante moito tempo. Non choraba por Franco, claro, pero no meu interior escoitaba a fonte de todo o vivido. Non expreso moito os meus sentimentos, pero a procesión sempre vai por dentro. Ao tempo que choraba, tiña ganas de rir. Sentaron ben esa bagullada. E non creo que haxa cousas que se poidan recuperar. Hai que volver a inventalas. Cando eu cheguei aquí ao liceo, despois de pasar polo Instituto e Escola de Madrid, parecíame que volvía á Idade Media. En fin, que a España republicana era en moitas das súas creacións un modelo para toda Europa. Pero esas cousas non se recuperan con nostalgia. Hai que reinventalas e non creo que España, hoxe por hoxe, sexa moi diferente a outros países. Está a loitar co que loita todo o mundo.